Juan Benio do Tribunal, somos conscientes da trascendencia das medidas cautelares que estamos a solicitar. Pero tamén o somos da situación excepcionalmente grave para a comarca da Mariña e para toda Galicia que crea o grupo Alcoa Inespal ao comunicarnos a súa decisión o 9 de outubro sobre o despedimento colectivo de 524 traballadores da fábrica de aluminio de San Cibrao, aos que hai que sumar máis de 400 traballadores das industrias auxiliares, cousa que foi admitida e recoñecida durante o período de consultas na mesa multilateral e asumindo que parte do problema, gran parte do problema, encontrase pois no que as empresas a hora de funcionar chaman externalización e a hora de tomar decisións deste tipo chaman escapar de calquera responsabilidade ainda que seña o plano social. Como parte demandante é o noso deber procesal justificar as necesidades destas medidas cautelares que pedimos, recordo que os parámetros jurisprudenciais de fumus boni iuris é periculum in bora, o que tentarei facer de forma máis concreta posible é atendendo á prova practicada ou aos indicios achegados. En primeiro lugar, sobre a aparencia de bon dereito. Sin prexulgar o fondo da cuestión, no expediente administrativo do expediente de regulación de emprego aparecen indicios que consideramos moi claros de que a decisión extintiva pode ser nula ou pode ser injustificada tanto por vicios invalidantes do período de consultas como por ausencia ou insuficiencia das causas legais alegadas. En ese sentido, efectivamente, vou citar, fareino reiteradamente, as 10 advertencias emitidas pola Autoridade Laboral e tamén o informe da Inspección de Traballo. Ante certas alegacións que realiza a empresa, creo que é necesario, non debería serlo, pero é necesario salientar a condición en que intervén a autoridade laboral en todo este procedimento. Faino, en primeiro lugar, como administración pública e, polo tanto, con sometemento pleno á lei e ao dereito, artigo 103 da Constitución. E faino, ademais, dentro das súas competencias legais, artigo 10 do Real Decreto 1483-2012. Por lo tanto, entendemos que está fora de lugar calquera manifestación ou calquera insinuación da empresa en relación coa parcialidade. Non vou defender eu a administración, entendemos que as advertencias deféndense soas coa súa lectura, pero que nos parece grave por parte dunha empresa é que pretenda situarse como un poder económico absoluto, no sentido etimolóxico, libre de calquera constricción estatal e onde o único que impera son os tan reiterados dereitos de liberdade de empresa e de propiedade privada. As administracións aquí actúan como tales e en atención ao interese xeral que está gravemente cuestionado neste procedimento, como os letrados, tanto da Xunta como do Estado, manifestaron a hora de contestar a excepción de falta de legitimación pasiva. Ben, sobre o desenvolvemento do procedimento, penso que por claridade de exposición podemos distinguir 3 fases. A primeira fase daríase entre o inicio do período de consultas, e estes efectos casi podemos equiparar o período chamado informal e o período formal e o día 30 de xullo. Esta primeira fase está marcada pola determinación de Grupo Alcoa Inespal en consumir tempo do período de consultas a pesar das circunstancias sanitarias totalmente adversas, é dicir, estamos falando do período en que se estaba en situación de confinamento sanitario pola pandemia na comarca da Mariña, e a empresa en ningún momento accedeu a celebrar reunións do período de consultas na comarca da Mariña, como consta tamén nas actas, e tamén, como explicou a testemunha proposta por esta parte, dos avances, pensamos que claros, innegables e documentados, que se estaban a producir na chamada mesa multilateral, que era un foro asumido por todas as partes e onde se estaban facendo esforzos para ofrecer a Alcoa un plan industrial que lle dese pois o que só pode facer o Estado neste contexto, é dicir,
precios de enerxía viables que se estaban desde hai tempo, aquí citouse para reprochárnoslo a consigna de enerxía solución, pero o que é evidente que neste momento, é dicir, xa desde o mes de xaneiro, pero particularmente o día 23 de xuño, hai unha oferta para que o Estado garante un plan industrial con precios entre 25 e 35 euros megavatio hora, que están pois incluso por debaixo do que a propia Alcoa manifestara como un precio aceptable para a produción. Esta fase é tan estéril, por esta actitude, vou chamar así, se me permiten, de tirar para adiante de Alcoa, que a Autoridade Laboral manifesta que non se está a efectivizar o período de consultas, na terceira advertencia do 22 de xullo de 2020. Hai unha segunda fase que se verifica a partir do día 31 de xullo, que é cando entra en escena, polo menos con nomes e apelidos, o grupo GFG Alliance, Liberty House, vou chamar así a partir de agora, manifestando a súa vontade expresa, clara, decidida, é dicir, unha expresión que se recolle nunha carta do 1 de agosto que envía o señor Gupta, CEO de Liberty, o señor Harvey, CEO de Alcoa. Por lo tanto estamos falando dos máximos responsables a nivel global destas corporacións, de adquirir a planta de San Cibrao nunhas condicións moi concretas, é dicir, que son en funcionamento, por lo tanto coas cubas funcionando, co mesmo marco regulatorio, co mesmo plan industrial, é dicir, nas condicións que Alcoa consideraba inviables para producir, hai outra empresa que asume que pode continuar. Esta carta, que é moi importante para estas medidas cautelares, está transcrita na quinta advertencia da Autoridade Laboral. A aparición deste novo actor entendemos que desmonta todos os esquemas previos que traía Alcoa, porque podemos hacernos esta pregunta: como se pode entender ou como se pode manter que existen causas obxectivas para despedir máis de 500 traballadores directos e máis de 400 indirectos, cando hai outra empresa que tamén é estranxeira, que tamén é privada, que é unha empresa industrial, tamén é produtora de metais, tamén é produtora de aluminio, que está disposta a comprar a fábrica e a manter o emprego nas mesmas condicións e co mesmo marco regulatorio? Neste momento, Alcoa entra na dicotomía de ter que decidir entre adaptarse á nova realidade, porque é un cambio moi relevante sobre o seu esquema inicial, ou ben manterse no camiño que traía previamente trazado. E, desgraciadamente, opta por este segundo. O 4 de agosto, o período de consultas finaliza sin acordo. E a terceira parte, a que lle podemos chamar epílogo de todo este proceso, prodúcese xa en tempo de desconto, é dicir, cando Alcoa xa estaba en prazo para comunicar os despedimentos conforme o artigo 12.1 do Real Decreto 1483/2012. Neste contexto, faise unha proposta conxunta da Xunta e máis do Estado para buscar unha solución ao conflito mediante a venda da planta a Liberty House. Atención a esta frase, porque tamén é importante, en termos comerciais razoables. A parte social acepta a proposta, asumindo que a única opción que permite manter o emprego e a industria na Mariña e incorpórase como unha continuación do período de consultas anterior, no cal esta operación mercantil aparece tinxida ou aparece configurada como unha extensión das obrigas do período de consultas. É dicir, a boa fe reforzada que existe no propio período de consultas esténdese esta operación mercantil. Esta operación mercantil non se ten que realizar en condicións óptimas ou en condicións de conveniencia empresarial. Tense que realizar en termos comerciais razoables, estrictamente. É unha obriga que a parte empresarial asume coa representación dos traballadores, que se vai facer así, e que forma parte da boa fe do período de consultas. Parecenos moi revelador neste sentido
que no escrito que a Alcoa presenta a Autoridade Laboral o 13 de agosto para manifestarlle que se chegou a este acordo, afirman que coa aceptación da proposta están demostrando a súa boa fe e están cumprindo as advertencias que previamente lles formularan. É dicir, é importante porque neste momento ponse de manifesto que a intención de Alcoa nunca foi a de vender. A intención de Alcoa con este acordo foi a de blanquear a súa mala fe e os vicios de procedimento que lle foron reiteradamente advertidos pola Autoridade Laboral até ese momento, e así o pon por escrito. Os aspectos concretos desta negociación están claramente expostos no relatorio da Secretaría Xeral de Industria e tamén na 10ª advertencia da Autoridade Laboral, o relatorio do documento número 4 desta parte e a 10ª advertencia de 28 de setembro de 2020, polo que non me vou estender neles, simplemente destacar que ante o que aparecían como suspicacias de Alcoa frente a Liberty, finalmente incorpórase a SEPI para facilitar esta transacción, é dicir, en condicións de mercado, obviamente, e con todas as garantías xurídicas. Pero o que temos e os indicios que resultan dese expediente é que a decisión de despedir estaba tomada desde o principio, estaba predeterminada. O que parecían advertencias da Autoridade Laboral ao final reveláronse como profecías, porque efectivamente foi o que aconteceu. Non se cumpriu ese compromiso de venda en termos comerciais razoables. Non é razoable que o 9 de agosto Alcoa informe ao Ministerio que está disposta a chegar nunha marxe comercial do acordo a 110 millóns de dólares e que despois se rompan estas situacións. Non sei de onde saca Alcoa ou como foi as contas para falar de 130 millóns de dólares, pero que este punto está expresamente tratado no documento do Ministerio de Industria, que é un documento público, no cal se fala de 70 millóns no último term sheet de Alcoa por custos de peche e de 6 millóns por custos de transición. É dicir, non é razoable que Alcoa rompa nese momento en función das súas manifestacións previas. Non estamos falando de que Alcoa decida libérrimamente cando e como vende. Non se trata dunha operación mercantil óptima para ela como vendedora. Trátase dunha operación condicionada por un compromiso previo e que simplemente debe ser razoable. Esta ruptura intempestiva das negociacións que se produce a partir do día 27 de setembro, así como a negativa injustificada de ampliar o período de consultas, a pesar de que así yo solicito expresamente a Autoridade Laboral, é un novo indicio moi claro de que a decisión efectivamente estaba tomada desde o principio. Frente a todos estes indicios que creemos que son moi importantes, Alcoa achéganos basicamente dous contraindicios. O primeiro é a aparente amplitude dos prazos, é dicir, cítase reiteradamente que foron 120 días hábiles. Bueno, 120 días hábiles contando unha planificación que eles mesmos fan, é dicir, son os 120 días que eles poñen, contando con ese período de pre-ERE que ao final o que fai é desmontar a mesa multilateral que estaba dando solucións naquele momento, e unha única ampliación pactada do período de consultas entre o 24 de xullo e o 4 de agosto que se fixo prácticamente por unha cuestión de forza maior, que era para recuperar as reunións que non se puideron facer polo confinamento da Mariña. Esa é a única ampliación que se fai do ERTE. Despois está, efectivamente, o acordo do 13 de agosto, xa finalizado o período de consultas e que obedece a unha proposta feita polo Estado da Xunta e, como parece recollido, foi aceptado únicamente recollido na advertencia 10ª da Autoridade Laboral, foi aceptado pola Alcoa únicamente para sanear esa mala fe que te foi reiteradamente afeada e, desde logo, sin ninguna intención de vender. En todo caso, o relevante non é a duración do período de consultas, non é relevante o número de reunións. O que é relevante é que non tivo efectividade, non tivo legalidade. A Inspección de Traballo, no seu informe, indica que as negociacións non serviron para evitar ou reducir os despedimentos colectivos, que é a finalidade institucional do período de consultas, consoante o artigo 7º do Real Decreto 1483/2012. E o segundo contraindicio que alega Alcoa é a proposta de ERTE. Ben,
Como quedou probado mediante testifical de Paulo Cardil e tamén no propio expediente administrativo, Alcoa fai a primeira proposta de ERTE o día 3 de agosto de 2020, é dicir, un día antes do final do período de consultas. Esta proposta de ERTE levaba aparellada incondicionalmente a parada de cubas. Era ERTE, pero sempre con parada de cubas. Pois ben, isto é posterior á proposta do 1 de agosto de Liberty House para adquirir a planta funcionando. É dicir, a primeira proposta que non pasa por despidos é unha proposta que inviabiliza a continuidade do emprego e da produción industrial tal como existía naquel momento. Claro, ademais, a aceptación desta proposta implicaría, ou ben a aplicación do despido colectivo, frustraríase, obviamente, a transmisión inmediata da empresa e levaríanos a un escenario en que a venda da factoría quedaría o arbitrio exclusivo de Alcoa, que naquela altura xa dera sinais claros de que a súa intención era de pechar a fábrica de aluminio. Por tanto, máis que unha mostra de boa fe, o que estamos é ante un movimento para evitar a transmisión a unha empresa competidora como Liberty House, que, como tamén se declarou aquí a testemunha proposta por esta parte, repugnaba a Alcoa. É dicir, Alcoa sempre pretende que todo quede en contra do artigo 1256 do Código Civil. Todo ten que quedar ao seu arbitrio. Un movimento similar vemos o 27 de setembro nas negociacións do SETI, na introducción da terceira condición ou da terceira cláusula do term sheet. Non vou abundar sobre esta cuestión porque está ben recollido no informe do Ministerio de Industria. Por lo tanto, desposto ata aquí, entendemos que existen indicios moi fortes de que o peche da fábrica de aluminio de San Cibrao é para Alcoa unha acción estratégica para reducir custos e para aumentar a rendibilidade. Estou traducindo a nota que Alcoa envía aos seus accionistas para presentar os resultados do third quarter 2020, é dicir, os resultados do terceiro trimestre de 2020. Acción estratégica, é dicir, o curtailment de San Cibrao figura entre as accións que Alcoa toma con carácter estratégico para reducir custos e aumentar beneficios. Por lo tanto, Alcoa asumiu desde o principio as gravísimas repercusións que para a comarca da Mariña e para a súa actividade económica ten a súa decisión preconcebida de despedir e pesa, ademais, o seu silencio a hora de xustificar ante as administracións públicas que así requeriron sobre que o número de despedimentos, é dicir, o 84,36% do cadro de persoal, garda correlación coas causas obxectivas do ERTE e non está predeterminado para evitar a devolución de axudas recibidas en cuantías millonarias, que se serían manter o 15% do persoal. Por lo tanto, entendemos que existen indicios abrumadores para entender que a sentencia sobre o despedimento colectivo pode conducir á súa nulidade ou á súa declaración de injustificación. En segundo lugar, máis brevemente, sobre o risco de que a empresa perda a súa finalidade legítima. A adopción das medidas cautelares que solicitamos é, neste momento, o único remedio que pode evitar que o grupo Alcoa Inespal consume un plan preconcebido e malicioso de destruir cerca de 1.000 postos de traballo entre directos e indirectos e eliminar un competidor mercantil. Dado que polas características e pola complexidade que ten o proceso judicial, a sentencia definitiva non vai chegar a tempo para dispensar unha tutela judicial que seña efectiva. Neste sentido, a decisión sobre o despedimento colectivo comunicado o 9 de outubro de 2020 admite que a extinción de contratos individuais pode comezar en calquera momento e así o admitiu tamén a empresa a través dos seus representantes neste acto. E, ademais, este procedimento vai ir acompasándose cun proceso de parada de cubas electrolíticas, afirmando literalmente na comunicación sobre o despido que pode variar notablemente en función de las características e incidencias que poden existir. É dicir, queda o total arbitrio e o único criterio para desenchufar é a pura conveniencia empresarial. Ademais, xa se produciron actos materiais, como constatou a Inspección de Traballo no mes de agosto, que constitúen actuacións que poderían anticipar unha parada que deixaría a fábrica inutilizada con carácter inmediato e frustraría a única posibilidade real
que existe para salvar a actividade industrial na Mariña, que é a súa adquisición por un comprador viable e solvente como é o grupo Liberty House coa intermediación do SEPI. Este aspecto tamén é importante, é dicir, Alcoa insiste na posibilidade técnica, que é unha hipótese, de que se pode reactivar. Pero que vimos aquí que esta operación non ten nada de simple, ao contrario. En primeiro lugar, da declaración de testemunhas propostas, de peritos, perdón, propostos pola propia Alcoa, observamos que Alcoa fixo trampa coas palabras durante todo este proceso. Alcoa falounos de hibernación en todo momento. Utilizou este termo, que é unha metáfora biolóxica, un oso hiberna, un ordenador tamén se dice que hiberna, pero é que está utilizando mal. O término técnico, como nos explicaron os dous peritos propostos, a proposta de Alcoa en inglés é curtailment ou é shutdown. Hibernation en inglés é outra cousa. O que están querendo e o que están propoñéndonos é unha parada das cubas, que é unha operación que para a súa reactivación é enormemente onerosa, é dicir, se a propia Alcoa o eleva a 35 millóns de dólares, pois estamos falando máis dunha cantidade superior ao que ela mesma cuantifica os custos do despedimento, é técnicamente moi complicada. É dicir, o perito que declarou da empresa Hitachi manifestaba que o aparello técnico que permitiría esta hibernación está en unhas condicións aceptables para unha máquina de 43 anos, pero en ningún momento asegurou que fose ser capaz de realizar esa parada en condicións de seguridade e nas condicións óptimas que algo nos di. E despois, os exemplos que se nos poñen como que é moi factible a hibernación, a reactivación, obedecen a circunstancias que non son comparables, é dicir, falamos de empresas con tecnologías diferentes, falamos de paradas que se puderon realizar en outro momento, falamos de empresas que manteñen o seu persoal, é dicir, con que persoal se realizaría esta reactivación da fábrica de San Cibrao si xa non existe, é dicir, se todo ese persoal está despedido. Ademais, esta posibilidade é contradictoria coas propias afirmacións que realiza a empresa, é dicir, se nos dixo por activa e por pasiva que producir aluminio primario en Galicia é inviable, e isto é por causas estruturais, por que temos que pensar que existe algunha vontade por parte de Alcoa de que se poida producir esta reactivación? E ademais, isto é incluso máis importante, é incompatible coa posibilidade actual e real de manter os postos de traballo e a produción de aluminio na Mariña mediante a adquisición da factoría en funcionamento. Tal como recolle a advertencia oitava da Autoridade Laboral 25 de setembro de 2020, esta operación inutilizaría unha factoría actualmente viable para convertila nunha instalación abocada ao seu peche inminente. En contra do que manifesta a parte empresarial, o dereito de propiedade ou a liberdade de empresa non inclúe o dereito a inutilizar unha instalación industrial que é estratégica para Galicia. Non inclúe o dereito a eliminar un competidor mercantil e, polo tanto, reducir a competencia mercantil. E, sobre todo, non inclúe o dereito a destruir 1000 postos de traballo cando existen alternativas factibles. Neste sentido, temos que citar o artigo 7º da Carta Comunitaria dos Dereitos Sociais do 9 de decembro de 1989, que dispón que a realización do mercado interior debe conducir a unha mellora das condicións de vida e de traballo. É dicir, a liberdade de empresa no marco da Unión Europea está orientada a mellora das condicións de traballo, e o propio artigo 7 engade que esta disposición afecta concretamente aos procedementos de despedimento colectivo. E invocamos tamén o dereito á estabilidade no emprego derivado do artigo 35 da Constitución, dereito ao traballo, que implica o dereito a manter o posto de traballo se non existe unha causa xusta. En este caso, estáse inviabilizando de forma absolutamente palmaria
a posibilidade de que os traballadores afectados por esta decisión poidan manter o seu posto de traballo. Por lo tanto, xa concluo, en caso de que non se adopten as medidas cautelares, as consecuencias van ser, en primeiro lugar, a imposibilidade material de incorporación dos traballadores despedidos no caso de que unha sentencia declare que a decisión extintiva é nula ou injustificada e, polo tanto, conduciríanos ao escenario premeditado e cuidadosamente buscado pola empresa. En segundo lugar, a frustración da posibilidade de continuar producindo aluminio primario na Mariña con consecuencias gravísimas para os intereses xerais, para a economía e para o emprego e tamén para a competencia mercantil. Todo isto por un custo económico que Alcoa Corporation demostrou que está perfectamente persuadida de que lle resulta viable, tanto no aspecto económico como no aspecto reputacional. Nestas circunstancias, as medidas cautelares que solicitamos revélanse como a única solución posible para evitar que, durante a pendencia deste proceso, se produzan situacións que, de outra maneira, impedirían ou dificultarían en grado sumo a efectividade da tutela judicial que puidera otorgarse nunha eventual sentencia estimatoria. Por lo tanto, solicitamos de novo a súa estimación. Moitas gracias. Brevemente, señoría.